Ángela de la Cruz é unha das artistas galegas con máis recoñecemento internacional dentro da arte contemporánea. Naceu na Coruña no ano 1965. A final dos anos 80, Ángela de la Cruz trasládase a Londres. Este ambiente londiniense resultará decisivo para o desenvolvemento do seu traballo. Alí dedicouse a aprender a linguaxe da pintura, traballando de maneira obsesiva para conseguir crear superficies perfectas, pero nun determinado momento a artista produce un xesto que será determinante para o seu traballo e é o xesto de romper o bastidor do cadro. Queda incorporado a partir dese momento como parte esencial da súa linguaxe artística. Dende entón, os seus cadros deixan de ser superficies planas e bidimensionais colgadas na parede e as pinturas poden dobrarse, caer, arrugarse, quedar atrapadas nas esquinas dos espazos. Moitas das súas obras sitúanse nun plano intermedio entre a pintura e a escultura. Precisamente por esa capacidade de romper cos límites tradicionais da pintura, Ángela de la Cruz converteuse nunha das artistas máis singulares e recoñecidas do panorama artístico internacional. A relación da artista coa pintura é moi física e as proporcións das obras adoitan estar relacionadas coas medidas dos seus ombros, do seu torso. A pesar de desenvolver a maior parte da súa carreira en Londres, Ángela de la Cruz mantivo unha relación constante coa escena artística galega e un momento moi significativo foi a exposición no Marco, o Museo de Arte Contemporánea de Vigo no ano 2004 e posteriormente tivo tamén exposicións na Fundación Luis Seoane no Centro Galego de Arte Contemporánea. Ao longo da súa carreira, Ángela de la Cruz desenvolveu diferentes series de traballos nos que a pintura deixa de ser unha superficie perfecta e comeza a romperse, a dobrarse ou a separarse da parede. Tamén integra obxectos cotiáns como cadeiras, mesas, estanterías ou mobles domésticos na pintura para romper con esa bidimensionalidade. Un aspecto característico da súa obra é o uso do humor nos títulos, utiliza palabras como deshinchado, comprimido, estruxado, pero ese humor convive cunha reflexión profunda sobre o corpo, sobre a arquitectura, sobre a historia da pintura e tamén sobre a realidade social, porque moitas das súas pezas fan alusión a conflitos bélicos, ao cambio climático, a situacións políticas ou catástrofes contemporáneas. E hai algo profundamente humano nestas pinturas, de feito, e moitas teñen un acabado húmido, brillante, vivo, como se a pintura estivese a respirar. Grazas a esta investigación constante, Ángela de la Cruz conseguiu crear unha linguaxe artística moi recoñecible e con ela a pintura ábrese a un campo infinito de posibilidades.